Bo día, un saúdo para todos aqueles que nos están escoitando dende Radio Filispín. E hoxe estamos con Carlos Caión, pouca presentación vai facer falta nesta ocasión, para falar deste máxicamente bella, eternamente nova. E sen máis, agradecerche que estés aquí e preguntarche por este título realmente tan evocador. Pois primeiro son eu que agradezo, claro, o convite para poder estar aquí contigo e con todas e todos vós. Este título, claro, collo dun verso de Manuel María, non? Deste célebre poema que fala xustamente sobre a nosa lingua, e xa que neste libro pois comezo cunha historia da literatura galega contada ao meu xeito, por dicirlo de alguna forma, non? Historia da literatura galega divulgativa, a través de anécdotas, ás veces familiares, persoais, outras veces dos investigadores, investigadoras, creadoras, e decidín comezalo pois co que é máis difícil de historiar, seguramente o imposible de historiar, que é a literatura tradicional, a de transmisión oral. Entón aí parecíame que este verso de Manuel María era tremendamente acaído, non? Esta idea de que a literatura tradicional, do mesmo xeito que a lingua, ten ese punto dunha antigüidade ancestral e máxicamente vello, e, no entanto, actualizámolo cada vez que o pomos en funcionamento, non? E continúa a ser eternamente novo. Isto sabendo que as literaturas tradicionais no mundo, as culturas tradicionais no mundo están en crise no planeta todo. Non é só no noso caso, non no planeta todo. No noso caso en especial teñen esa dimensión do risco que temos da minorización maior e da perda da nosa lingua. Iso é así, mas é unha crise que está en todo o planeta e perante a cal o ser humano pois tamén temos que enfrontalo como un desafío. Que imos facer con esa riqueza que transmitimos desde que o ser humano é ser humano e que agora está en risco? E non sei neste senso se te pensas que se está a perder esta tradición oral ou se simplemente mudaron as formas e somos nós o que non lle damos collido ao pé a esta nova forma de transmisión. Non sei se existe un pouco de todo, se unha cousa ten máis peso que a outra. Eu penso que hai un pouco de todo, que hai cousas que se están a perder, iso vese en moitos sentidos, desde moitas perspectivas. Mesmo neste Día das Letras Galegas, que é unha festa moi especial por moitas cuestións, non? De como honramos a 7 mulleres que non escribiron ningún libro, e, no entanto, son auténticos tesouros culturais, elas mesmas, non? E todo o que significan. Entón, iso ten un grande valor, sen dúbida, mas tamén hai ángulos que non se están atendendo moito, por exemplo, pensar que a literatura tradicional non só é literatura de festa, non? A literatura tradicional facía parte de todos os aspectos da vida humana. Non hai literatura tradicional desde que nacen os bebés, a literatura tradicional para o momento do galanteo, do amor, do desamor, literatura tradicional sobre sexo, que non sei se podemos falar moito dela se cadra polo horario, mas quero dicir que hai determinada literatura que fala de escatoloxía, que obviamente non se vai aprender nas escolas, non se vai, mais, no entanto, está aí. Literatura tradicional que fala do desamor, ainda se pode, literatura tradicional do momento da morte, entón, con certeza do traballo, literatura tradicional de protesta, que ás veces era máis complicada tamén de recoller, entón, que son moitos máis ángulos. Xa niso tamén se produce unha certa perda, no sentido de que hai unha maior énfase pois no que é o canto festivo, e nos contos, onde hai unha perda tamén significativa, tamén están reducidos cada vez máis ao humorístico, cando se referían a absolutamente todos os ángulos da vida humana. Mas, ollo, non hai que vivir tampouco na nostalgia, hai que analizar iso e ser capaz de observar o que ti dicías tamén, de que hai aspectos nos cales non é exactamente que se perda, senón que hai unha mudanza, e hai mudanzas que son lindísimas. Hai mudanzas que son lindísimas, claro. Ver aí a importancia que ten o noso canto tradicional a través de grupos, de solistas que o collen, que o refán, que o proxectan de novo con forza, iso é bonitísimo e fai parte tamén da literatura tradicional. E despois hai ángulos tamén que nos deben preocupar porque se mantén a literatura tradicional ou relatos da literatura tradicional máis perdendo o elemento xenuíno e mesmo o coñecemento do propio. Por un exemplo,
A xente que nos está a escoitar pode coñecer a historia de Mulan pola Disney e saber que é unha historia chinesa, non? Esta pois é unha muller, como sabemos, que se viste de home para ir loitar, que hai un soldado que se enamora dese outro soldado e digo, e que está pasando aquí, non? Que é a cousa máis extraña, é rapasada, e non tanta rapasada, porque xa hai anos que se estreou a primeira versión dese filme, coñece a historia de Mulan. E resulta que a historia de Mulan está recollida en diferentes puntos do territorio galego, mas chamada Martuxiña e Martuxón. Non? Entón, como cousas que se poden coñecer porque están noutros lugares, resulta que se miramos ao noso arredor, se viramos un poquinho o pescozo, están aí. Entón, eu penso que hai as dúas cousas. Esa preocupación por esa perda, que ten moitas dimensións, e tamén esa parte linda de como somos capaces de transmitir e outros aspectos nos cales ainda estamos a tempo tamén de avivar o lume. Sen dúbida estamos vendo exemplos de lugares, de situacións nas que esta literatura tradicional galega racha polo lugar menos pensado. Temos o exemplo de Zetangana facendo o himno do Celta e temos exemplo tamén de cancións tradicionais galegas soando en festivais de música tecno, música electrónica populares en todo o mundo. Non sei si a academia tamén neste sentido se veu desbordada por un pobo galego que sigue sendo de seu, que sigue defendendo a súa voz, a súa tradición dos xeitos menos insospeitados. Si, é tantas veces que nos dan por mortos, por enterrados, non? Eu no libro negro da lingua galega, aparte de moitas historias de represión, recollo moitos relatos de persoas que din que a lingua galega vai morrer nuns anos, non? E de repente, ollo, iso non nos pode facer pensar que como se enganaron no pasado, pois que a situación este agora garantida, porque non o está, non o está. Mas, ollo, son coveiros, son enterradores que un tras outro, pois que se foron enganando, non? Que a min lembrame moito estes filmes de serie B en que, ou mesmo que homenaxeate Tarantino en Kill Bill, espero non facer un spoiler para ninguén, supoño que todo o mundo viu, ese non digo a quen lle acontece, non? Esa terra remexida que está e de repente sai un brazo, non? Desa terra remexida, e coa historia do galego acontece moitas veces. E moitas veces acontece que nesa terra remexida non sai un brazo só, sai un brazo cunha pandeireta, non? E, efectivamente, de repente a forza, por exemplo, das tanxugueiras, non? Que eu lembrome, penso, conto no libro, non? De unhas veces que estaba con ese desacougo das cousas que perdemos en nos decatarnos, porque hai cousas que perdemos e somos conscientes de que as perdemos, mas hai outras moitas que as perdemos sen sermos conscientes. Como esta xente que vai perdendo a vista pouco a pouco polos lados e non se decata até que é tarde demais, non? Esa sensación de que acontece moitas veces coa cultura, sí que a teño. Ás veces, por exemplo, eu estaba a pensar, lembrome en que momento estaba a facer a cama, de feito, estaba pensando en Lisboa, estaba pensando, os aturuxos, dos que tanto falaba miña avoa, os aturuxos, que era unha cousa tan potente, xa o nome é potente, pero o xesto é tan potente como se perden, non sei que, isto. E lembrome que pouco tempo despois, aí ese aturuxo das tanxogueiras. Non, que iso é que quentaba o corazón, e non só me quentou, o de todo o mundo, mesmo de xente que non utiliza o galego case nunca ou nunca, non? E que, no entanto, din, eu sinto-me identificado nese espello, identificada nese espello, non? E iso é moi lindo vermos todo isto, ou vermos no caso de Zetangana que citabas. Eu tiña escoitado a Zetangana en varias cancións que me agradan moito, mas cando dixeron de que ia facer o himno do Celta, eu pensei, Son os amantes. claro, eu pensei, mira, pois non é non é, aparte un señor que chamaban el madrileño, e teño que tragar as miñas palabras e tragoas con toda a alegría. Por fortuna non cheguei a dicir máis que en confidencia, mas a verdade é que demostrou un cariño, un interese intelectual, non só afectividade, que el, a parte moi interesante como expresa ligado tamén a un desexo infantil, ligado a transmitido polo pai, senón un interese intelectual. O que el di, por exemplo, das recollidas ou recolleitas, non? Pois pareceme que é moi interesante e que todos os galegos e todas as galegas deberían ler esas palabras, esas 5 ou 6 liñas das que Zetangana fala das recolleitas, non? E algún galego ou algunha galega que pense como pode ser que ten que vir un señor ou que podan el madrileño para explicarlle a importancia e o valor do que temos aquí e do que teñen na casa. E non sei se tamén amosou ao mundo un pouco
que segue sendo posible facer esas recolleitas de algún xeito. Quero dicir que hai moitas cousas que aínda estamos a perder nestes momentos que estamos a falar, cousas que pouco a pouco se nos van das más da nosa cultura. Sí, a mí é unha cousa tamén que me resulta moi linda ver como hai rapazada no TikTok que sobe pois iso, como van polas casas a facer recolleitas, que é verdade, como teñen citado diferentes especialistas, non, que non son a mesma riqueza de recolleitas que hai na actualidade que as que había hai 20, 30 anos. Iso pode ser verdade, non, é verdade, non é a mesma Está máis variedade, ordenado. claro, o nivel de españolización é maior, a riqueza temática é menor, iso é verdade, mas ollo que iso non nos impide valorar o que está. E claro, ver que hai rapazada que se bota aos camiños, que pasan fins de semana e algúns mesmo comentan de como fan así co dedo no mapa a ver onde imos. E métense ás veces por congostras perdidas e preguntan ya, señora, vostede non saberá alguén que toque algunhas cancións destas de antes? Entón, claro, comezan a tirar do fío. É lindísimo ver que aínda hai xente nova, pois que en realidade, cando abren esas portas, é como quen abre un baúl do tesouro. E non sei se tamén todo isto tece un pequeno fío entre esa tradición galega, esos tempos nos que os nosos avós tiñan unha tradición nos seus traballos, no seu día a día, quizáis distinta á nosa, e tamén estas novas xeracións que non sei como interpretas ti que viven a identidade cultural galega. Mudou moito, seguimos tendo ese fío, sigue vivo? Claro, porque é verdade que hai persoas que tiveron ou tivemos esa experiencia vital, outras persoas da miña xeración non a tivo, e claro, tiven iso. Cheguei a coñecer a miña bisavoa, que era unha figura fora de serie, a verdade, que o polo festeira que era, o sabia que era, o bailador, a cantareira, os contos que contaba, algúns que, cando eu tiña 4 anos, que me contaba, e sería impensable de transmitir as cousas que me ensinaba a miña grande bisavoa Rosa ou a miña avoa Pepa, que foron, pois para min foi unha fortuna. A miña avoa Pepa, por fortuna, puiden coñecela e disfrutar dela moitos máis anos. Elas eran analfabetas, non sabían escribir nin as 4 letras do seu nome. Rosa e Pepa non sabían, mas, no entanto, eran intelixentísimas. Intelixentísimas. E sabían moitas cousas que eu, despois de tantos anos de estudo, non sei. Iso é así. Iso é así. A mágoa é como o sistema escolar e o institucional non permitiu que pudesen aproveitar esa intelixencia, non? Mais eu tiven esa experiencia, eu son consciente de que hai persoas que non a tiveron, mas tamén é verdade que non é só ás veces ter a experiencia, senón que que nos conecta do mesmo xeito o testemunho de saber que esa experiencia existiu. Iso penso que tamén é que é importante, porque a todo o mundo, como dicía o poeta, entusiasmanos o vello e exáltanos o novo, mas o vello sempre ten algo que nos toca, o ancestral. E feito acontece en moitos lugares do mundo, mesmo lugares que non só perderon a tradición, a transmisión oral, senón mesmo a transmisión gastronómica. Hai cidades do mundo onde nas familias non saben cociñar, onde facer o que un estudante en Santiago fai así dunha pasta con atún, nalgúns lugares do mundo é como, guau, hoxe cociñei, como se fose algo super especial, porque é unha perda total desa tradición tan básica, non? Mais, no entanto, hai un retorno. Mesmo nesas cidades, neses contextos urbanos, hai un retorno. A xente que busca un sentido á vida individual e á vida colectiva. Ese sentido encontrase moitas veces no ancestral. Non é extraño que esteamos aquí no noso país, mas en moitos lugares do mundo están a recuperarse moitos antroidos que estaban perdidos, moitas festas que estaban perdidas. Por qué? Porque perante a un mundo sen sentido, a xente o que precisa é ter un sentido de vida individual e colectivo. Un sentido de vida individual, ademais, que non sabemos por onde vai ir, por exemplo, o tema dos móviles, da inteligencia artificial, non sabemos por onde vai. Tampouco hai que ser super pesimistas. Isto é como un río que acaba encontrando non o seu cauce, mas hai moitos nenos, nenas, adolescentes que non coñecen a historia das súas familias. Isto é un elemento que aumenta, e iso ten consecuencias, non é calquera cousa. Se ao neno a nena se das continuamente o móvil, o neno a nena non pode escoitar os contos do avó, da avoa, non pode escoitar
Que pasou mentre o esperaban? Que lugar ocupaba no desexo desa familia? Por que leva o nome que leva? Estas historias non que nos contan, pois, iso ten consecuencias. Iso ten consecuencias. Se ese sentido non ven por aí, ten que vir por algunha parte. Entón, é un problema que temos nós, mas é un problema que ten un desafío para a humanidade en xeral nestes momentos. Sen dúbida alguna, eu, mentras falabas, recordaba tamén como moitas veces perdemos incluso a forma de referirnos ao noso entorno máis próximo. Cando antes sabíamos cada curva, cada anaco dunha leira tiña un nome particular, e pouco a pouco vai morrendo esa sabiduría que tiñan os nosos avós, que era unha sabiduría de todo un pobo. Ti tes unha frase neste libro que é maravillosa, que cando a miña avoa morreu foi como se ardese unha biblioteca, e que morre unha cultura con maiúsculas, que non é só esa tradición oral, sino que é todo o sentido dun pobo atesorado durante moitos anos. Isto tamén as tecnoloxías, en certo senso, tamén nos poden axudar. Pero que ti decías, non temos que ser pesimistas, tamén temos novas ferramentas que tamén depende do seu uso, e supoño que moitas veces tamén depende da dirixencia, das institucións dun país, de pôr as ferramentas para que isto se siga recuperando. Non sei se neste senso tamén na Galiza temos esas ferramentas remando a favor ou seguen tamén remando en contra de toda esta recuperación. As ferramentas fundamentais seguen remando en contra, non? Temos un país, lamentablemente, onde os medios de comunicación públicos pois non funcionan como espello ou como megafonía do propio país, senón como medio non só de partido, senón que en xeral pois iso, ou da rede caciquil como moito, pero dunha visión liliputizada do país, non? E iso, claro, ten tamén pois implica que moitos esforzos sociais que se realizan despois custalles moito traballo, non? Pois poder, claro, estamos aquí falando disto, mas estas ideas cando se poden escoitar, que non sexa como moito pois dunha de madrugada ou como algo así, pois nos medios de comunicación públicos do noso país, pois claro, é un motivo de desacougo. O propio sistema educativo, claro, debería, sabendo, ollo, hai un esforzo por parte de profesorado, que hai que recoñecer, que hai que retirar o chapeu, iso non hai dúbida, mas como apoio por parte das institucións educativas non existe en absoluto. Quen di a literatura tradicional, di a situación da lingua. A min preocupa moito, agora estáse repetindo moito a idea de que non importa tanto o galego no ensino. Eu, hoxe mesmo, dicía saía unha entrevista na que puñan esas palabras na boca do presidente da Real Academia Galega. Se cadra, pois houve algunha modificación, non sei. Mas é unha idea que estou escoitando moito. A verdade é que quedo bastante sorprendido, porque primeiro falan como se aquí houvese unha situación de presenza do galego no cal non é tan importante o galego no ensino porque vemos que hai non... Pero, ollo, se as estatísticas din nestes momentos que alrededor do 15% da rapazada fala galego. Porcentaxe máis baixa da nosa historia, mas onde hai un 15% de galego en infantil, en primaria, en secundaria onde máis hai, mesmo que se recuou, sen dúbidas, a nivel legal, mas de forma indirecta, máis 15% nas universidades. Claro, entón, teremos que garantir, non hai idioma no mundo que se desenvolva sen ter apoio no sistema educativo, e no noso caso non o temos. Non o temos, por un lado, porque hai materias que está prohibido impartilas en galego, despois o temario está desgaleguizado, iso tamén hai que falalo, e materias que na teoría hai que impartir en galego, impartilo en galego significa que o profesor a profesora pois vai poder recomendar o libro en galego, vai falar en galego, e despois non vai ter material auxiliar neste idioma. Co cal, ao final, nas materias que hai que impartir en galego, tens que recorrer continuamente a material auxiliar en castelán, co cal é diglosia tras diglosia. Mas imos á parte dos contidos. A parte dos contidos, quen fala da literatura, da cultura tradicional, claro, resulta que agora mesmo a nosa rapazada ten que estudar na ESO, dedícalle semanas e semanas a estudar al Ándalus, e non estuda o Reino Suevo. E non estuda o Reino Suevo. Entón, non había que partir... Me parece que é unha contradición que haberá, poderíamos por moitos outros exemplos, mas haberá que explicar
na terra onde viven, que aconteceu, non? hai uns séculos. A mí é que me lembra cando en Alxeria tiñan que estudar os nosos antepasados, os galos. Non é, pois mire, non, Al-Ándalus está moi ben que se estude, non digo que non, mas estudemos o que aconteceu aquí, non? Ou polo menos que haxa, non sei, nos territorios de Al-Ándalus que estuden entón o reino suevo, polo menos pagamos un intercambio, que alguén saiba algo do noso pasado, non? Entón, ese apoio institucional non existe. Temos que aspirar democráticamente a que se corrixa. E quen di isto, di as listas negras e constantes. Eu mesmo con este libro, mas xa non é só co debidas a historias LGBT da Idade Media, que xa algún problema tiven, ou co libro negro da lingua. Moito sin leerse, tanto hai que decirlo. Como? Moito sin lelo. Moito sin lelo, claro, sí. Oxalá ler e debater e contrastar, porque a partir de aí ninguén é infalível, non? O libro negro da lingua galega, mas este que fala de literatura tradicional, xa levo algún caso no cal, pois iso, chaman, me din, marcamos, non sei que, Callón, este día pode vir, pois moi ben, e despois, ao cabo dos días, mira, que vimos que non é o perfil, o perfil que buscamos. Eu, falando con outros escritores, dixerme, non, xa me pasou o mesmo nestas institucións que ti citas, xa me pasou. Entón, eu o que lles pido desde aquí é, por favor, xa que teñen a lista dos sospeitosos habituais, non é algúns maiores, outros menores, como a min, que esa lista que a miren ben e polo menos non nos molesten. Se nos van cancelar, polo menos deixennos tranquilos, porque esta idea de chamar para despois cancelar, que é moi, ou dicir, mira, temos unha entrevista, e despois dicir, mira, que non temos a xenda ocupada, para cando? Isto é algo que non me acontece a min, eu o conto aquí, pero acontece unha vez, tras outra, e claro, iso non é serio, non hai unha distancia, un decalaxe, como din os franceses, entre a cultura do país e despois a posibilidade da súa presenza, contraste nas institucións do país. De feito, supoño que les buscarían un perfil moito máis que fora falar do galego como algo folclórico, de adorno, non algo propio, con voz, con capacidade de narrar o mundo cunha visión propia do... Claro, pensan que odiadas letras galegas, o día das letras galegas, non odiadas letras galegas. O chiste do Carrabouxo teño que... Mas é verdade que para moita xente é iso, non é botan a man ao peito de os nosos antergos, non sei que, en canto e pechan a porta, pois din, ben, la lengua gallega e la cultura gallega para el museo. É como moito unha cousiña así para encher na ficha unha vez ao ano que non fai dano. Mas aquí estamos, que a cultura galega viva existe. Que mesmo celebra ese día en castelán, como debe ser. Eu teño unha cousa, unha manía da que gosto moito, ainda que non levo moi boas impresións cando a fago, que ir a estas, vamos a chamar librerías, sí, pero desas cadeas, non vou dicir nomes por non meternos en historias, pero todos as coñecemos. Cando un chega, empeza a mirar as distintas seccións e ve inglés, francés e o galego ao lado como algo, pero estamos falando da nosa propia terra. Cando non, vai mirar esa sección de galego bastante raquítica, na que mesmo atopa leyendas del pueblo gallego, en perfecto castelán. Quero dicir, vivimos non só o noso idioma, senón a nosa propia cultura, a nosa propia forma de ver o mundo, como se fósemos estranxeiros na nosa terra. E hai cousas que van levar máis tempo corrixir, iso é así, que emendar, e outras que non. E hai outras que se trata pois dunha mínima política editorial de promoción do libro cun mínimo de cariño e de interese, non? Porque o que deberían promover as institucións, por exemplo, é falar con esas, sobre todo coas redes de librarías que teñen máis poder, e que non sexa só a mesa pola normalización lingüística que teña que falar con esas librarías, como me consta que se ten feito, falar con elas, e garantir que haxa unha oferta editorial en galego, ver o xeito tamén de que podamos recibir no noso país o caudal, ou polo menos unha parte significativa dese caudal de oferta que existe en Portugal, non? Claro que nós, e aí, ollo, tamén as propias universidades deberían por as baterías a funcionar, porque non ten ningún sentido que, habendo traducións ou mesmo obras moi importantes escritas en portugués, non, que, en fin, o portugués ninguén pode negar, xa que naseu no Reino de Galiza, iso é innegável, pois
ollo, iso pode facerse, iso pode, non é algo que haxa que facer desde cero, o que hai que facer é cavar un pouquiño con a legoñiña para que o que existe, pois que veña para aquí. E despois, algo que xa se ten proposto, penso que foi Santiago Jaureguízar o primeiro en propolo xa hai uns cantos anos, que é que polo menos solicitarlle ás librarías, especialmente as redes de librarías máis fortes, máis en xeral, podes chegar a un pacto coas diferentes librarías, que a porcentaxe que teñan de vendas en galego que se corresponda a iso coa presenza xa non só na sección de gallego, literatura gallega, porque algunhas veces English, non sei que, gallego, Sí. non? English, francés, gallego, mas que se corresponda coa posibilidade de velo despois nas vidreiras, nas prateleiras, entón, agora penso que estaba no 8%, pois, ollo, poñamos 8% dos libros no escaparate. Que son cifras preocupantes, pero que moitas veces ni sequera teñen ese reflexo nin nas universidades, nin nas librerías, nin no cinema, nin no ocio. Quero dicir que é moito peor que tamén podemos invertir. Quizáis esas cifras son tan preocupantes porque todos estes espazos non fan un esforzo por adaptarse ao público que teñen, porque existe ese público en galego que reclama ese ocio, eses contidos no seu idioma, no noso idioma. Sí, vemos por un lado que non hai, que a demanda é moi superior á oferta, iso é así. Vemos que hai moitos libros que non compramos ou que non lemos en galego tamén porque non están no mercado. Entón é difícil poder escoller aquilo que non tes opción. E aí os poderes públicos e o goberno galego en concreto ten xeitos de garantir iso. E despois, ti indicábalo ben, é que a diferenza que hai entre como falamos o 15% que antes dicía tamén, o 15% de galego que da rapasada, onde hai 15% en galego? Na televisión, na radio, nas compañías telefónicas, onde hai? O sorprendente non é que o galego perda falantes ou que teña esa porcentaxe de venda de libros, o sorprendente é que teñamos iso, porque despois non se nos facilita en absoluto, o que se fai é continuamente colocar paus nas rodas. Entón, digámoslo de outro xeito, que acontecerá cando teñamos esa porcentaxe, por exemplo, de 15% de galego na radio, na televisión, non? Digamos que ese esforzo da heroína da película que ten que agachar para levantar a pandereta debería ser as institucións as que tiren dela un pouquiño tamén. É chave, non podemos descansarnos por completo pensando no día de mañá, cando haxa un goberno galego que teña... Iso non pode ser así, porque senón sempre habría o risco de que ese goberno a chegar, pois que diga non é o momento, porque non. Hai que continuar perseverando, a sociedade, temos que facer todo o posible, mas, ollo, tamén estaba a ler un par de persoas que me sorprendeu que deron un discurso de que non había que protestar máis nas institucións. Persoas por demais as que estimo e admiro en moitos sentidos, mas a min isto pareceme unha postura de baixar os brazos que non ten ningún sentido. É que imos aplicarlle, porque a lingua non hai que reivindicarlle xa ao goberno galego, non hai que protestarlle ao PP. Digo, pero entón o de Altri tampouco, o da ensino público tampouco, o da saúde pública tampouco. Que imos facer de repente unha comuna na cal autoxestionada? Non, mire, perdoe, non. A lingua é un dereito individual, un dereito colectivo, e teñen que garantilo as institucións. E a mí non me digan que vou baixar os brazos. Se queren baixalo vostedes, baixenos. Eu, desde logo, non vou facer. E millares de persoas que non imos facer. E, a propósito, o 17 de maio, verémoslo tamén na Alameda de Santiago, que ninguén falte, que ninguén falte. De feito, neste senso temos o contrario, que cando un non loita ou directamente non loita nas institucións, tivemos aquí os compañeros de Semente no programa anterior, tamén existe a crítica de pero que eso é privado tampouco nos va. Quero dicir, todo espacio, necesitamos todo espazo de loita, porque se non ocupamos nós, o van a ocupar quenes non están tan preocupados polo galego. Estamos vendo agora mesmo nas institucións, que poida que non sexa o único espacio onde loitar, pero tamén ten que ser un espazo de loita. E non me resisto a preguntarche, xa que abriche o tema, cando investigache por este libro, esas tradicións dun lado do río do outro con Portugal traspasan, non como se vive, porque claro,
supoño que moitas delas terán un traspase continuo desa oralidade especialmente. Sí, eu antes quería comentar sobre a reflexión que ti fixeches do grande Fuster, dicía unha frase que eu ás veces tamén cando estou canso, porque obviamente pois, un tamén cansa, ás veces dicía toda política que non fagamos nós farana contra nós. E iso moita xente debería tatualo. Entón, non todo o que non fagamos nós, eu de feito, por exemplo, nas sementes son socio dun par de, humildemente, xa que non teño fillos, pois apoiar polo menos que sí, porque sí, coa idea eu agora son ateo, mas estudei nun colexio de monxas e respeito moito toda o cristianismo de base, sen dúbida, non? Teño grandes amigos, ademais, que implicados en movimentos sociais, que, en fin, que merecen todo o meu apoio e aplauso. Mas será por iso que ás veces uso metáforas religiosas, cristiás, isto dos discípulos de Maús, non? Que é esta idea de que sempre que se xuntan un par de persoas no nome de Cristo, pois que aí estaría convocado Cristo, non? Di, pois aquí coa lingua eu adapto un pouquiño. Para min, todas as persoas que con bo corazón, con boa vontade, fagan algo no nome da lingua, aí estamos e hai que apoialo, non? Quen fai o que pode, fai o que debe. Eu, desde logo, aí comezar a criticar o que fai do lado, mira, se non concordas, fai outra cousa. Pero non esta idea de a quen ainda está movendo algo, irlle... Este lado, mentras non está rematada esta obra... Exacto. Se non queres, pois faz outra, non? Porque campo para sachar, por desgraza hai moito. Hai moito. Entón, ás veces acontece que a frustración que temos fai que en troca de irmos cara a quen ten responsabilidade, cara a iso, acabamos meténdolle o dedo no ollo á persoa no lado, non? Entón temos que ser tamén cautos. E ainda a pregunta era sobre Galicia e Portugal, non? Sobre... É fascinante. É fascinante, porque eu aí no libro conto, por exemplo, como unha vez que estaba na praia do Castelo, que pertence á costa da Caparica, en fin, neses anos que vivín en Lisboa, estaba, pois, aí, eu estaba lendo aí a obra completa de Stefan Zweig, que como tanta xente, pois, en fin, admiro profundamente, en realidade, para min, unha desas tardes foi como se non, parecía que non era Zweig, senón que estaba coa Madalena de Proust, porque de repente escoitei a un pai explicarlle os dedos da man ao seu fillo e explicáballos co mesmo texto que meu pai me dicía a min cando era pequeno, non? Entón, claro, non era porque meu pai fose reintegracionista, meu pai morreu sen saber o que era o reintegracionismo, viñalle de serie, non? Viñalle de fábrica todo iso. E que acontece? Que unha vez tras outra encontramos moitos textos que son comuns, que en realidade é unha continuidade portugalega, podemos dicir que é moi interesante. Iso por un lado. Despois hai outro aspecto que tamén penso que se está a traballar pouco nel, ten investigado moi ben o profesor Xosé Manuel Sánchez Rey da Universidade da Coruña, que é a riqueza lingüística que vemos no cancioneiro tradicional. Porque é verdade que van aparecendo algúns castelanismos do léxico, e iso é normal, non? Mas a riqueza sintáctica de vocabulario é abraiante. Mesmo, por exemplo, observarmos canto tarda en aparecer un pero no noso cancioneiro tradicional, porque é máis. Iso mostranos tamén moi ben cando aparece o pero, as interpolacións pronominais, en fin, que hai unha riqueza aí de vocabulario, palabras que ás veces as institucións oficiais consideran lusismos e que aí están mostrando que en realidade son galeguísimas, o que acontece que é unha coincidencia xenuína e o que acontece é que se diferencian do español. Entón, se hai 300 anos o Padre Sarmiento dixía que podemos aprender e mellorar o galego a través da literatura tradicional, pois continua a ser verdade. E moitas veces é unha boa fonte de lingua xenuína os nosos propios cantos tradicionais. Ollo, tamén ás veces temos que reparar en como cantos tradicionais que se dicían dun xeito, pois que se foron castelanizando pouco a pouco, ás veces pois futuros de subxuntivo que aparecían pois acaban modificándose por outros tempos verbais, non? Mais neses cantos tradicionais temos a fonte limpa que temos que aspirar a restaurar.
ademais con fonte limpa que coincide co sistema lingüístico galego-portugués. Fas mención ao Padre Sarmiento, no que no libro tamén narras moito do seu esforzo para que todo este libro finalmente teña vida. Non sei se é unha figura realmente, digamos, recoñecida así, pero suficiente. Si eu son sarmientista, non sei, agora a xente nova fai como fai, así, non? Fan un corazón que xa non é así, Xa non fano de outro xeito, non? xa me collo vello. Mas, si, eu non son de ti sí, non hai ningún problema. Só que meu irmán, por exemplo, tatuou os dous brazos. Eu non son de tatuaxes, mas se tatuase algo, se cadra tatuaba algo ligado ao Padre Sarmiento. Son moi sarmientista, porque a verdade é que todo o que fixo ese home foi sementar na noite, sementar na escuridade, sen saber se o que estaba a plantar algún día ia dar flor, non? Ia crecer e ia dar flor. É abraiante voltarmos a él, porque hai textos del que, claro, non tiña onde publicalos. Ele, sobre todo no tempo de Carlos III, ele escribía na súa cela cartas que a ver se alguén lle facía caso, manuscritos que quedaron. Moitas das súas cartas, conto no libro negro, acabaron por usarse de papel hixiénico, por papel hixiénico, non? Entón, este home é un fora de serie. Moitos textos del, se publicasen a día doxe, o xuiz Peinado, ou a Audiencia Nacional, irían detrás do padre Sarmiento. Entón, conxugaba, por un lado, unha forza argumental erudita moi grande, e despois, ás veces, unha expresión clara de o pan, o queixo, que en fin, que a día de hoxe mesmo resultaría sorprendente. E na literatura tradicional tamén foi un fora de serie. Dividiu as augas, non? Dividiu as augas. Foi dos primeiros en valorar a literatura tradicional galega, en mostrar o valor que tiña, un valor tan mesmo cultural, un valor estético, indicar os nomes de algúns dos informantes. Iso tampouco non era habitual en absoluto. E di algo que estes días estáse a repetir bastante, e ainda hai que repetilo máis, que di que as mulleres galegas son poetas naturais. No entanto, hai algo que non se lembra moitas veces cando se citan estas palabras, porque cando el di que as mulleres galegas son poetas naturais, está o dicindo nun contexto no que a literatura en castelán e as obras artísticas, as pinturas en castelán, cando aparecen as mulleres galegas, normalmente son emigradas, como aparecen? Como prostitutas, como porcas, como preguiseiras, non? O pior, porque é unha visión xenófoba tamén, unha visión de as traballadoras que traballan no pior, non? Que aparte culturalmente non son como a nós, non? E Sarmiento está a dicir, estas mulleres galegas son poetas naturais. Escoitadeas con atención, non? Que o que vos pode parecer simple non o é, non? De feito, na antoloxía digo que esas coplas moitas veces son como son 4 versos, mas son 4 mechas para a dinamita, non? O que pode parecer simple non o é. Fai falta ás veces un artificieiro ou unha artificieira para analizar ben ese poder. Non sei se esa crítica, esa visión totalmente nefasta non só das mulleres galegas, sino do pobo galego en xeral, impregnou un pouco este pobo. Custa que teñamos esa razón de que o noso tamén vale a pena, tamén o temos que pôr en valor. Non sei se eso comeza a mudar, segue sendo un lastre para este tipo de traballos, para pôr arriba da mesa toda esta cultura que pouco a pouco se vai rescatando, con esforzos moitas veces heroicos do propio pobo, pero que se vai pondo mal. Herdamos esa ferida, herdamos esa contradición, non? E máis, mesmo as persoas que pensan que non, porque unha das primeiras palabras en desaparecer da nosa lingua é o propio xentilicio. Galego, galega. É sustituído por gallego, gallega. Por qué? Porque tentabas non ser o que era tantas veces insultado. E por iso acaba así, non, mesmo falando galego no resto, un dos primeiros palabras que desaparece é a propia, non? A pesar de que, ollo, ainda se rexistra, mesmo nalgúns cantares dos primeiros en ser rexistrados, pois ainda aparece galego, mas bárrese. Por qué? Porque é justamente a idea de non quero ser aquilo que din que é tan terrible. Non, acontece moitas veces en moitos ámbitos. Eu penso, a agresividade homófoba, por exemplo, explícita, poucas veces padecín. Unha vez pola policía local de Santiago, hai anos, pero en xeral
en xeral, esa agresividade homófoba que padece, que xa digo que non é o máis diario, non é. É por persoas que, en realidade, están nunha situación de marginalidade maior, era un pouco a oportunidade de podo presentarme como que estou por riba, entón si era ofrecerle unhas hostias, non sei que, estou falando literalmente, non? E iso acontece un pouquiño, quer dizer, esta idea de cando unha persoa está nunha situación social de certa marxinación, que moitas veces ese autoodio leva pois iso, a proxectarse para un mesmo, non? E isto, pois claro, ten consecuencias e ainda está en a día de hoxe. E, de feito, a min unha cousa tamén que me preocupa, que me desacouga, é ver como a día de hoxe hai as persoas sensatas, polo menos, sei que co trumpismo todo, en fin, muda, mas hai moitas expresións machistas, homófobas, transfobas, colocando sempre con matices do momento actual en que estamos, non é, mas que as persoas sensatas rapidamente dicimos isto non é tolerável. No entanto, as expresións galeicófobas ou galegófobas repítense cada certo tempo e parecen como están totalmente naturalizadas, non? Un racismo que realmente, por chamarlle as cousas polo seu nome, que parece tolerável, como... Sí. Sempre foi así. Sí, sempre foi así, non vos queixedes, non é para tanto, vos non o tomades, hai que tomalo a broma, non sei que, pois mire, tome a broma vostede primeiro, coñeza que é unha dobre negación, ou que andi, por exemplo, no caso concreto da lingua, que non acontece só na lingua, acontece en moitos outros ámbitos, gallego en sentido peyorativa da palabra, isto que dicía a muller de Mariano Rajoy hai uns anos, que ela non era nada gallega, excepto no elemento de que só a unha galega se lle pode ocorrer dicir que non é nada galega, porque a ninguén é unha persoa de Murcia ou de Francia, ninguén vai dicir, non, mire, por que me está dicindo isto, non? É unha persoa que se expresa, deu no seu día bastante para falar este titular, foi como hai uns 15 anos, non? Mais esta a verdade que me perdí un pouco esta expresividade, non? Que é algo que se repite, mas efectivamente, xa voltei á cuestión. Non é só no ámbito xeral de sermos galegos, senón no ámbito concreto da lingua, como que é unha dobre negación. A negación, por un lado, de podermos usar a nosa lingua con normalidade, e despois o de se protestamos, aínda como non é para tanto, como vai comparar. Eu, por exemplo, cando aconteceume este mesmo ano, aconteceume xa é que ao voltar de Lisboa tiven que facer moitas xestións para dar de alta servizos básicos, nas administracións, todo isto. En ningunha puiden facer a xestión con normalidade no meu idioma. En ningunha. Digo o Estatuto de Autonomía, ninguén poderá ser discriminado por razón de lingua. Díganme entón que me está a acontecer a min e non só a min. O que pasa que será porque teño que facelas todas, entón vou vendo unha tras outra como dixíame penso que era a compañía da auga. Dubido se era da auga ou a da luz. Díxame, ben, até aquí podo atendelo en galego, pero a partir de aquí en castellano, por supuesto. Como un límite. Claro, a partir de aquí en castellano, por supuesto. O aconteceume no CaixaBank, que non permitían baixar o certificado bancario, me facíame falta para esta xestión un certificado bancario, podía baixalo en catalán, magnífico, podía baixalo en castelán, magnífico, que non teño nada, con que se pode baixar en castelán, que ás veces preséntanos como se non quixésemos, non, magnífico. Ora, eu quería baixalo na miña lingua, que é unha lingua que é a lingua propia, a lingua natural, e segundo o Estatuto de Autonomía, é lingua tamén cooficial. Quería baixalo. Que me din, non se pode baixar, tes que vir á sucursal. O outro era automático desde a miña casa. Para telo en galego, tiña que ir facer fila á sucursal a unhas horas concretas, porque tampouco se podía en calquera momento, e pagar 10 euros. Eu digo, pero isto non pode ser. Non, pero non é polo da lingua, ten que ser 10 euros porque como non está disponible na aplicación, non. Curiosamente, a única lingua na que non está disponible na aplicación. Imagina que me din, por ser gay, ten que ter o certificado pagando 10 euros. Imagina que me din, por ser negro, ten que ter o certificado pagando 10 euros. Imagina que me din, por ser muller. Sería intolerable. Pero, no entanto, por fortuna. Para as persoas sensatas sería intolerable.
mas a día do xe, unha, após outra, após outra, após outra. Non é que non sexa posible vivir en galego, é que é unha loita constante. Isto, claro, non pode ser. De feito, diría a todas as institucións que hai oficialmente polo galego, pois, por exemplo, a Real Academia Galega, que se deberían de preocupar especialmente disto, que non pode ser unha institución simplemente para unha lingua de xogos florais e despois de pequenos redutos e de pequenas pois iso, como se chamaban onde se encerraban os de reservas, lingua de reservas, non? Senón que ten que ser unha lingua de uso normal e calquera persoa que legitimamente queira escollela que poida facelo. De feito, vemos como no cinema as películas que se fan en galego teñen bons resultados, tanto artísticamente como a hora de ter resultados económicos, de taquilla, da xente que as ve. Vemos como grupos que cantan en galego triunfan, temos os exemplos máis claros últimamente, pero ao longo da historia a cultura galega tamén triunfou neses espazos. Non sei se falta de confianza, realmente non interesa que esos exemplos poidan levar a un movimento máis grande, a unha loita máis grande. Non sei realmente que está a fallar nese senso. Tamén temos un país, afortunadamente, cheo de romerías, pois gastronómicas, as feiras medievais que hoxe en día ocupan todo, pero eu lendo este libro tamén recordaba ou pensaba na posibilidade de toda esa outra cultura na que se podrían facer estas cousas, pero cun foco realmente, digamos, moito máis centrado no propio de cada aldea, de cada vila, de cada comarca. Temos un país moi rico nese senso. Daquela estamos dando pistas de cousas que fallan, pero non sei se por parte do povo penso que existe interés, pero que falla para que realmente... Sí, no povo vese que cando se lle dá, cando se lle permite coñecer, porque moitas veces é iso, cando se lle permite coñecer a produción cultural que existe no propio idioma, os recoñecementos que ten, a xente responde moi ben. Moi ben, a xente se identificada, isto é moi importante, ademais, un dos motivos polos cales o PP insiste en dicir que a súa política contra o galego non é política contra o galego, é porque sabe que a inmensa maioría da xente do país, mesmo que non fale galego, ama o galego e sente o galego como algo que hai que protexer, que ninguén debería ter problemas, ainda que xa unha certa nebulosa, con contradicións, as que se quixeren, mas iso é así. Vese que é así tamén porque o propio PP tenta agochar a súa política contra o galego, non? Con disfrazada de pacto, non? Como di Pilar García Negro, consenso mortal, é o título da película, porque o único pacto que queren é o do desamparo. Mas claro, a min é algo que me abraia, de feito, para ben, ver a forza que ten a nosa cultura. Porque pensas, é unha cultura que ten esa forza, a pesar de que despois non ten a megafonía que podería ter nos medios de comunicación públicos e privados. Ni os públicos ni os privados ten a megafonía. Ollo, que de vez en cando logra filtrarse, iso é así, mas non ten o protagonismo que debería ter. Nin nos galegos, nin a nivel de Estado. Porque eu pago os meus impostos, polas vías que teño que pagalos, IRPF e todo isto, todos os galegos e galegas pagamos os impostos, e quero preguntar por que en Radio Nacional, Televisión Española, por exemplo, non poden aparecer os grupos galegos, escritores e escritoras galegos con normalidade, máis que iso, os escritores e escritoras dunha forma moi reducida, máis grupos galegos non existen, deberían estar aí tamén, ou na rede con normalidade, na rede de programación do Estado. Mas, claro, temos unha cultura mesmo así, a pesar de todas estas dificultades e das listas negras que antes comentamos, e dos sospeitosos habituais e todo isto, que é abraiante. Ti citaches o cinema. É sorprendente. Cantas cinematografías no mundo tiveron premios como os que están tendo no noso cinema nos últimos anos. Cantas? De categoría A, penso que se chaman, como o Festival de Donosti. Cal é o problema? Que o corno pode levar a maior distinción e despois hai cinemas no noso país que estrean un filme en galego que recoñeceu, que tivo un recoñecemento de tal calibre, estrean en español. Ou vermos como cantos poetas e cantos e cantas poetas hai no mundo que poidan vivir diso. Casi non hai. A poesía non se fai para gañar diñeiro, non? E outros tesouros que se poden gañar con ela. Yolanda Castaño vive de ser poeta. É poeta monolingüe en galego.
Ou pensemos, claro, escritores como Manuel Rivas, non? Tamén fora de serie. A súa obra é monolingüe, a súa obra de creación é monolingüe no noso idioma. E así podríamos pôr un exemplo tras outro, a nivel musical, literario, etc. É interesantísima a nosa cultura. O problema é que esa cultura pode chegar a nosa xente. Antes falábamos nas librarías, no cinema, na radio, na televisión, as dificultades que ten. Ás veces é sorprendente que poidan encher como enchen as Tanxugueiras, Mondra, etc. En fin, que como conseguen furar. Hai que aplaudir tamén por iso. En calquera caso, mostranos a todas e todos un camiño, non? E a vitoria de calquera destas persoas alegrámonos por estas persoas, mas, ollo, de algún sentido sentimos todas e todos como un éxito propio que a todas e todos nos toca. Porque realmente é unha cultura feita polo povo. Uns poden triunfar máis, outros menos, pero todos nos identificamos nese esforzo de dignificar o galego, dignificar a cultura galego e seguir levando todo ese fío do que falábamos que dure moitos anos, porque eu penso que sí que existe algo do que ti falabas que poden falar galego, poden non falalo, poden considerarse dunha ideoloxía política doutra, pero penso que parte do segredo de que se sigan dando moitas loitas é que sí que existe ese sentido de pobo, ese sentido de pertenza a unha cultura, a unha tradición, e que iso é que nos está permitindo que todo isto siga vivo pese a todas esas pedras, pese a ter que rachar ese cadaleito para levantar a pandereta cara ao ceo. Sí, no, é verdade que ese sentimento de pobo continúa con ese desacougo que temos por todas as dificultades e perdas que existen, non? E, pois iso, a hemorraxia de falantes é evidente, mas tamén iso temos que ser conscientes de que a vida dá moitas sorpresas e a historia dá moitas sorpresas. Esta idea de algunhas persoas do fatalismo, disto está para desaparecer, non sei que, ollo, non se trata de dicir que as cousas vayan ser fáciles, nin se trata de dicir que está todo, que o futuro está garantido. Iso non é así. Mas claro, eu, por exemplo, cando saíron estas estatísticas sobre a perda de falantes, houve alguén que dixo con grande megafonía que o galego podía non continuar vivo dentro de 20 anos. Eu pensei, meu Deus, teño 44. Que me está a dicir? Que ás veces chegas a tal nivel de ser agoireiro que se din disparates que fican moi ben como titular, mas que non teñen, racionalmente, non teñen ningunha base. Non teñen ningunha base. Ollo, que podemos continuar a perder falantes, se as cousas continúan así, pois imos continuar a perder falantes. Iso quere dicir que non se poden recuperar? Primeiro, non. Non. Entre o galego e o castelán a distancia non é oceánica. É posible recuperar. Por un lado, o recuperarmos de forma, en fin, toda a forza cultural, didáctica, pedagóxica, e pois toda a forza tamén que temos a través da lusofonía de recuperarmos trazos propios nosos. Entón, o camiño de volta é posible. O sentimento de identidade continúa a ser, de unión, continúa a ser moi importante. Non hai elementos para sabermos que é posible esa restauración, que ese fatalismo, ou o fatalismo xa acelerado de que vai ser en 5, 10, 15, 20 anos, iso non agrade. Miren, Rosalía de Castro tamén tivo as súas contradicións, Daniel Castelao tamén tivo as súas contradicións, cantas Rosalías e cantos Castelaos temos aquí que aínda non falan galego e que non tanto van ser chaves para o futuro da lingua e do país. Eu, sen dúbida que iso é así. Van ser neofalantes, van ser persoas que van recuperar, mas o futuro do galego está nas bocas en bocas que aínda hoxe non o falan. A cousa está negra, pero como digo eu, hai que loitar, pero imaginade cando o vento este a favor. Levamos tanto tempo co vento en contra que cando este a favor, pois as cousas tamén esperemos que vayan tamén aceleradas no senso contrario. Sí, polo menos con un pouquiño de cariño, que ás veces hai cousas que sabemos que van ser complicadas, cousas que se cadran non se dan conseguido mudar, mas hai outras que ter un mínimo de cariño e de vontade. Un mínimo de cariño e de vontade, mas agora mesmo para que se destina o diñeiro dos orzamentos de galego do goberno galego para estender a rede clientelar. É para iso, non é para outra cousa. Se houvese un mínimo de cariño, por exemplo, a quen lle faría mal que se estrease algunha película infantil e juvenil na nosa lingua. Somos a única lingua do Estado español
na que non se estrea ninguna película infantil e juvenil. Ujú. Ou somos, no noso caso tamén, a televisión galega é a única televisión do planeta Terra que tendo dereitos de emisión de Harry Potter chegou a emitilo despois da medianoite. Entón, hai cousas que serán complicadas. É un pouco como emitímolo. Sí. Mas, ollo, non vai a ser que alguén o vexa. Entón, non vai a ser que alguén o vexa. Claro, hai cousas que son de mínimo de cariño ou no ensino. E garantir que o profesorado teña a formación precisa, garantir que teñan os materiais precisos, garantir pois que haxa para as materias diferentes que haxa materiais auxiliares en galego. Iso, se un vese un mínimo de cariño, de vontade, estaría, que non estamos falando en moitos aspectos, hai cousas inxustas que hai que corrixir e que van dar máis traballo, mas hai outras que non, que é un mínimo minimísimo de interese, e xa con ese mínimo de interese o que mudaría. E que teñen en conta que moitas desas cousas se están a facer, ti decías mesmo, por un profesorado que eles mesmos están a sacar eso adiante contra vento e marea. Imaginemos con ese cariño do que ti falas todo o que se podría facer. E non sei se Miguel ten algunha preguntiña por aí, alguén no plató quere preguntar algo. Eu tiña mil veces estive tentado de intervir, a verdade. Te soporta aberta, Voume cortar un pouquiño e vou cos amplos comentarios que temos no día de hoxe. Imos con eles. Temos un comentario do noso amigo Rede Bolivariana desde o Brasil que di: saúdas sois brasileiras onde se fala o verdadeiro galego tropical dos séculos XVI ao XVII. Portugal se afastou desa heranza. Temos un de Pablo, boa tarde desde Soutomaior. Temos o noso amigo de novo de Rede Bolivariana: o reintegracionismo só pode ser o verdadeiro co portugués do Brasil, herdado da península entre os séculos XVI ao XVIII. Un brasileiro se comunica mellor con un galego, isto sí que é interesante, teño ouvido máis veces, un brasileiro se comunica mellor con un galego do que con un portugués. No nordeste do Brasil falamos un galego tropical. Como os galegos, os brasileiros pronunciamos cada sílaba coa respectiva vogal, diferente dos portugueses. Iso é certo. Pero sobre o galego tropical hai un libro que se titula así, de Diego Bernal, que non o coñeza, aconsello, está na Travesa Editora. Todo o que fai este home é aconsellável, é unha xoia do noso país. O libro este, se non o coñece o compañeiro da Rede Bolivariana, tamén que lle dé unha vista de ollo. Diego Bernal. Creo que vas ter a oportunidade de falar con el por isto que che digo agora. Non con Diego, con Diego tamén, por suposto. O reintegracionismo di Trístele, o reintegracionismo tamén inclui Portugal, Angola, Mozambique, inclusive a fala dos Azores, Madeira ou Macao, sen excluir a ninguén. Rede Bolivariana novamente, peço un contacto co profesor Carlos Callón con os debidos respeitos. Felicito polo seu novo libro. Trístele, sen dúbida que sin, bueno, isto xa é unha polémica entre Trístele ou un intercambio de opinións entre Trístele e Rede Bolivariana. Finalmente temos a Pilar Añón, que creo que coñezo de algo, que di hai moito que sacharemos. Esas son as intervencións que temos desde fora. Sí, o Brasil é verdade que dicía Valentín Paz Andrade que na cuestión da lingua Galiza é fonte, Portugal ponte e o Brasil algo así como a terra prometida. Non? E de feito, eu na cuestión do Brasil sempre formulo a mesma pregunta, que é que farían as institucións de defensa do vasco ou do catalán se tivesen un Brasil? Que farían? En moitas reunións con compañeiros pregúntame moito isto. O que teríamos que facer nós, probablemente. Claro. Entón, que nós, na cuestión do portugués no ensino estáse avanzando algo, mas de novo é o profesorado que insiste, existe unha demanda que eu sei en primeira persoa nos meus anos de profesor en Caldas, o traballo que me custou, como había demanda do alumnado e como había dificultades por parte da inspección educativa para poder implantar o portugués, non? Por exemplo, como esa dificultade é algo que se reitera, mas a demanda existe. Aí sería moi bo, claro, fundamental entroncar, non? Que non se vise só como unha lingua estranxeira, que é o nome que ten que levar agora para o ensino, senón que se vise o que ten, en fin, habería que dicir o de castelao,
sabedes, non é aquel debuxiño onde está un neto preguntándolle ao avó á beira do miño, e os da banda de alá son máis estranxeiros que os de Madrid. Non, pois lingua estranxeira, a min, cada vez que pago un portugués lingua estranxeira, dame gana de poñer o debuxo de Castelao, non? E non se sabe que lle respondeu o vello. Mas sí que sabemos que lle respondeu o vello, no sentido de que lle respondeu? Pois respondeulle que desde hai anos existe unha Carta Europea das Linguas, que é un tratado internacional suscrito polo Estado español por unanimidade, que forma parte do regulamento do Estado español e que di explícitamente que no caso galego ten que fomentar linguas. Aí, a parte, faino como di, ou iguais ou moi parecidas, o cal xa o debate sobre se son ou non a mesma lingua, que hai que fomentar ese relacionamento social e cultural. Di que aquí no noso país deben recibirse as radios e televisións portuguesas. Di, esa Carta Europea di máis cousas, e tamén que debería existir unha liña de ensino en galego desde infantil até acabar secundaria, di que debería existir unha radio e televisión privadas en galego, di moitas cousas que non deberíamos ter ningún problema coas administracións. É curioso como os tratados internacionais están aí suscritos por unanimidade, forman parte do ordenamento xurídico, non son auga de castañas, non? Mais existe iso, existe a lei Pasandrade, o problema é que non se... Non parece ser casualidade. Este ano saíron 4 prazas de portugués no ensino. 4. Nestes momentos, claro, a distancia entre o número de profesores de profesoras de portugués na Comunidade Autónoma Galega e a Comunidade Autónoma de Extremadura é abraiante. É abraiante. Coa demanda que existe aquí, coas ligazóns culturais, históricas, lingüísticas que existen aquí, non é coas obrigas legais que existen, e non, tampouco por aí se cumpre, non máis. Agradecemos aí que haxa persoas da outra banda do mar que dicía a cantiga popular, se o mar tivera barandas fora te ver ao Brasil. Pois o mar vai ter barandas. Vou contar unha pequena anécdota, ademais foi con un compañeiro de Brasil, nestes temas da política, do mundo multipolar que comeza a nacer. Este compañeiro que se dedica á comunicación falaba comigo e dicía, mira, que temos un pequeno problema. Vos non sodes conscientes, decía, porque Portugal co Brasil xa ten as súas cousas no canto de idioma, decía, pero na Galiza non sodes conscientes de todo este mundo que se está a abrir as portas e do poder que tedes con esa lingua pertencendo a Europa, tendo esa porta ao mar, esa chave, que decía, porque nós temos un problema, xa non é que non sexades conscientes, sino que moitas reunións nos chega aquí para falar da lingua portuguesa xente representante de España. Dicía, que pinta xente de Madrid falando un idioma que moitas veces nin coñecen. E iso eu dicía, pois, é que non ter a capacidade de decisión política moitas veces leva ao esperpento, digamos, totalmente. Ese mundo, ti falabas de todas as oportunidades que temos dese evento que pode soplar a favor, pero bueno, parece que do outro lado do charco, como hicimos, tamén son conscientes. A ver se aunamos esforzo. Esa forza subterránea que se mantén, mas despois efectivamente está o poder dos estados que neste momento está a dificultar antidemocráticamente. Claro, cando a nosa conversa, efectivamente, algo máxico hai, que calquera persoa da lusofonía pode escoitala e pode entendernos. Para non ser o mesmo idioma, lévano ben. Exacto, algo máxico acontece aí, non? A onde vas co galego? Pois, oye, por exemplo, pois falar, eu falo en primeira persoa, pois o Libro Negro da Lingua Galega deu unha pequena xira de conferencias en universidades brasileiras. Onde vas co galego? Pois mire, non está tan mal tampouco. E faláballes como estou a falar aquí, non? Entón, mas en fin, de calquera xeito, sendo iso certo e sendo tamén que vai ser unha grande axuda no proceso normalizador, históricamente xa o foi. Lembremos que un elemento importante para a creación das Irmandades da Fala foi cando Antón Vilar Ponte foi nomeado correspondente no Porto e de repente ollaba para un lado e para outro e dicía, entón, a lingua que fala a xente e que nunca vin escrita, aquí está escrita por todos os lados, non? Entón, iso foi algo que aconteceu moitas veces, que as Irmandades da Fala seguramente sen ese momento non chegarían ou, en fin, ou terían outra forza, ou terían outra dinámica. Sendo iso verdade, tamén quero que
por sobre a mesa outro aspecto. Lembrar que ese tampouco vai ser o abracadabra definitivo, non? De que iso vai axudar moito, mas a lingua recupérase, sobre todo, con soberanía. Iso, a nivel académico de sociolingüista, como sociolingüista, é así. É así. Non chega con dicir que tes unha lingua de moitos millóns de falantes, porque o español ten millóns de falantes e iso non evita que a situación dos falantes de español nestes momentos dos Estados Unidos, coa cal nos solidarizamos profundamente, de que iso non pode ser así, deben ter todos os dereitos lingüísticos, culturais e dereitos humanos en xeral, mas, claro, ou ver como se perde o español en Puerto Rico. Ninguén cuestiona que o español sexa a lingua máis, pois que sexa o español de Puerto Rico, sexa tamén español en Madrid, e iso non evita que se perda. Entón, tamén, ollo, de non pensemos con un punto ideal que sería como isto, xa se vai ser o que abra todas as portas, non? Iso vai axudar, vai favorecer, como favorece, mas non, mas a política lingüística é clave no noso país. Pois agradecerche que estiveras aquí con nós, esta charla moi interesante, e antes de despedirnos... Sí, temos algunha outra intervención de Rede Bolivariana, que é esta. Profesores galegos xa estiveron aquí e ministraron cursos de galego básico. Meus avós falan un portugués con expresións idiomáticas da Galiza. Xente! Temos outro comentario de Trístele, que é o problema que há brasileiros a dizer Galicia e non Galiza. Sí, iso, claro, é verdade que no Brasil o habitual é dicir en Galicia, probablemente debido á emigración galega, a forza que tivo alá, é unha hipótese plausível, non? Até a pronuncia de Rede Bolivariana, até a pronuncia máis, como máis, do profesor Carlos Galego é a brasileirada. Non. A elite portuguesa nunca engoliu a perda do Brasil pelas mãos de Pedro I, fillo do rei João VI, refugiado no Brasil en 1808. Sí, coincide, mas mas de calquera xeito, que xa unha coincidencia que as orixes dese máis nun caso e noutro sexan diferentes, e esas coincidencias producen-se, iso é moi interesante, non? De que sexa así, e cantas palabras hai que... A min acontecíame nos anos en Lisboa, e aconteceme cando vou ás veces ao Brasil, co que teño vínculos familiares moi importantes, e iso de repente escoitar palabras que, digo, meu Deus, esta palabra dicía a miña avoa, non? Miña avoa tampouco era reintegracionista, viñalle de serie, non? Cal é unha forma de enriquecermos en xeral a nosa lingua e que debemos aproveitala. Pensar que, por exemplo, agora que gañou Ainda estou aquí, Fernanda Torres gañou o Globo de Ouro, que Ainda estou aquí gañou o Óscar a mellor película estranxeira, debía gañar xa a mellor película, non me lembro cal gañou. Non me lembro agora, pero merecía o Ainda estou aquí. Que era bastante mellor. Mas, claro, despois aquí no noso país, algúns cinemas colocaron con subtítulos, uns poucos, outras dobrada. Cando en realidade, mesmo, eu podo entender que se coloque con subtítulos en portugués directamente. Porque para a xente que non está habituada a escoitar portugués, o portugués do Brasil, é verdade que necesitas habituar o ouvido, que iso é lógico. Pero poslle subtítulos, e ves como escoitan e de repente decatas. Ainda estou aquí. Que será iso? Que significará? Que significará ainda? Que significará estou? Palabras máxicas, incomprensíveis. É incrível, non? Porque con toda esa forza cultural que teñen, editorial, cinematográfica, televisiva, que non científica, económica, non? Que a presidenta do Banco dos BRICS é unha señora que fala portugués, unha señora brasileira, claro, non estamos a aproveitar porque temos efectivamente uns gobernos a nivel de Estado e a nivel galego que non queren que aproveitemos esa forza. Pois, obrigado por estar aquí. E antes de despedirnos... Sí, temos aquí máis intervencións que xa, é que resulta que... Xa fixeron un debate paralelo. Os ouvintes, os espectadores probablemente non saiban que dentro de un anaco, dentro de pouco tempo, temos que estar en Miño presencialmente presentando o libro de Carlos Callón, por iso non podemos alongar tanto o debate como estamos facendo, non? Pero temos unha última. Carlos,
xa que estivo na política, isto pregunta o Tristele, por que non há máis políticos que escrevan en reintegrado? Sí, a min o de estar na política é unha cousa E simpática. esta é a última Non, xa, a derradeira, esta é a derradeira. porque en varios sitios, a veces preséntame Carlos Callón, político e profesor político e tal, digo, meu Deus, eu fun, penso que un ano, non sei se tiña 19 anos, conselleiro na oposición en Ribeira. E despois fun candidato ao Congreso nun tempo difícil para o nacionalismo, alguén tiña que porse, había que dar a cara para continuar. E digo, coa cantidade de persoas que van en listas, que teñen cargos institucionais, non só na oposición batallando durante un ano, senón que están anos e anos e anos, e non son políticos. Entón, a mí é unha etiqueta, ollo, que sí, son políticos no sentido de que me preocupo pola comunidade e tal, mas, digo, mesmo na Wikipedia, pon político e non sei que. Pois hai políticos reintegracionistas, algúns de práctica, outros co corazón reintegracionista, mas que ven un pouquiño, como é o meu caso, non, de como hai que adecuarse en cada momento. Penso, por exemplo, un pouquiño como os católicos, hai católicos non practicantes tamén. Non, mas a cuestión é, claro, de que a miña impresión de que as cousas hai que facelas de forma que non sexa só unha saída individual, senón que tens que ir acompañando, é a miña opinión, non digo que sexa cada persoa que faga como considere, respeito, mas que hai que facelo de forma que fagamos colectivamente, non as cousas, e por iso, claro, e sendo consciente penso, por exemplo, o meu apelido Callón é con 2 L's e con N final. Eu aspiro que no futuro sexa con L, H, e con M. Aspiro. Mas claro, ollo, que estou nunha realidade na cal calquera persoa que queira galeguizar o nome, restaurar o apelido, a pesar de que a lei o apoia, continua a ter problemas. Estou nunha realidade na cal a axencia tributaria só utiliza o galego unha vez ao ano, se insistes, mesmo con problemas coa declaración da renda. Non utiliza para nada máis. Ningunha xestoría do noso país pode utilizar o galego para nada, para coa xencia de relacións coa xencia tributaria, a pesar de que a lei diga o contrario. E así, unha tras outra, tras outra, tras outra, tras outra. Entón, é a cuestión de saber acompasar a realidade que temos, de como hai que ir avanzando. Eu entendo que ás veces pode ser para os compañeros e compañeras da lusofonía pode non resultar iso comprensível, mas teñen que entender que nós partimos dunha situación de discriminación lingüística que non teñen. E a grande diferenza, en realidade, e termino con isto, a grande diferenza entre o galego e o portugués non é estritamente gramatical. Porque esas cuestións gramaticais, temos os nosos xeitiños, dicimos xeito, non dicimos xeito, mas a grande diferenza, porque se son linguas, o alemán cantas linguas son? 20, 30, non? Temos a grande diferenza entre o galego e o portugués é que en Portugal, por exemplo, nunca se queimaron libros por estar en portugués. Nunca mallaron en persoas nas escolas por falar en portugués. Nunca agrediron a ninguén, nunca queimaron revistas, nunca meteron a ninguén en prisión por utilizar a súa lingua. E así unha tras outra, tras outra. Esa é a grande diferenza. A día de hoxe, esas agresións físicas, como sabemos, non continúan, mas as agresións simbólicas continúan porque ninguén podemos vivir con normalidade o noso idioma. Non podemos. Non podemos, non se poden presentar denuncias na policía nin na Garda Civil en galego. Non podemos facer xestións coa telefonía en galego, que nos cortan as chamadas. Hai empresas como Vodafone que teñen unhas horas, teñen unha persoa contratada. Outras empresas non teñen a ninguén. Se chamas ao seguro do coche, cortanche chamadas e lles falas en galego. Que é unha tras outra, tras outra, tras outra. Esa é a realidade lastimosa que temos e que aspiramos a corrixir, e que, desde logo, é ilegal. É ilegal, non? Acontece que, en fin, é unha irregularidade democrática. E con iso, con esa idea finalizamos. Está ben para cortar o spam, Cando unha chamada de spam contestas en galego e xa colgas no momento. Eu antes de despedirte, Carlos, porque si que hai unha cousa que odio profundamente, que é facer críticas sin ter leído ou estudado algo, gustaríame ten que presentases o libro que tes en riba a mesa, que penso que se criticou tamén moito, sin terse leído, sin terse estudado, sin dar un debate, xa que é o que debería aspirar tamén unha sociedade. Sí, o de Vidas e Historias LGBT da Idade Media, que saiu, seguramente se saíse uns meses antes non tería os mesmos problemas con que se encontrou, mas xusto saiu, foi casualidade, no momento de toma de posesión de Trump, e iso fixo que moitos odios de diferente signo que acabasen uníndose contra esta obra,
e con insultos, ameazas sorprendentes. Xa digo que o debate sempre é bo, eu non digo que teña razón, eu o que si levo anos estudando. O debate xe ten razón. Claro, eu levo anos estudando. A mí o que me sorprende é a cantidade de persoas que sen ler os textos, sen estudar, pois xa din que xa saben mellor que pasou coas historias destes santos trans, que pasou con este matrimonios entre homes, que pasa con estas cantigas. Eu digo, olla, pois para que estive 25 anos estudando, se lle puden preguntar a estas persoas que nunca leron ningún destes textos. Mas claro, ver que houve mesmo ameazas físicas, que iso xa non é só que lle pase pola cabeza a unha persoa unha barbaridade e non teña filtro e que a escriba, é que nunha rede social continúe escribíndose Carlos Callón o Paredón porque publiquei este libro. Hai uns anos esa rede social eliminaría directamente esa ameaza, en fin, ou outros insultos, miserable, cejijunto, lo que quieres es mariconizar la historia en 4 días, todos maricones. Alguén respondeu, pasaron os 4 días e non pasou nada. Eu sigo sin mozo. Eu teño. Mas, claro, que é un auténtico disparate. En todo caso, desde este libro, o que animo é a chegarse a estes textos, e cada capítulo, no caso de Vidas e Historias LGBT da Idade Media, comeza cun texto da nosa propia Idade Media, e van encontrarse cunha Idade Media moi diferente da que imaginan. Porque moitas persoas poden imaginar que se Vidas e Historias LGBT da Idade Media pechan os ollos e que imaginan alguén atado con leña seca debaixo que van prender lume, e de repente encontrámonos con cantigas onde falan xograresas e xograres con unha linguaxe bastante aberta do que lles vai e do que non lles vai. Encontrámonos con documentos solemnes de casamentos entre homes por todos os días e todas as noites para sempre. Encontrámonos con historias de santos trans, efectivamente, que naceron con un nome feminino e que deciden asumir unha identidade masculina de por vida. Que facemos con estes textos que están aí? Eu aconsello lelos. É o mellor consello que se pode dar. Pois, obrigado, Carlos. Obrigado,